Por iso eu non podo facer esta presentación dun xeito normal, porque hai que facer o que facía Sara. O truco Ti sí que lle sabes. aprendeu Marlene Dietrich, que ela aprendeu de Josef von Sternberg, que é poñer unha media Ai, a non ver, moi a ver. tupida, unha media destas de escuma, Tapabas e entón, atención, Ai, mira, mira, porque mira, mira, temos mira, mira. este filtro natural, un halo de luz que nos fai unha diva como era Sara Montiel. Mi cariño para todos ustedes, porque estoy muy contenta de estar en esta televisión maravillosa gallega. Así saudaba Sara Montiel os galegos en 1986. Foi a súa primeira visita aos estudios da TVG, pero non sería nin moito menos a última. De feito, apenas 4 meses antes de morrer, visitou Luar e agasallounos a que, según os nosos datos, foi a súa derradeira actuación nunha televisión. A relación con Galicia viña de lonxe. En 1969 rodou nas rúas de Pontevedra Esa mujer. Daquela era xa unha das estrelas do cine español, desas que aseguraban a taquilla, pero todo comezou nun concurso de novos talentos da produtora Cifesa. Moitas películas en papeis secundarios e algún protagonista non foron dabondo para unha actriz con ambicións. En 1950 acepta unha proposta de traballo en México, algo que sería o seu trampolín para Hollywood. En 4 anos, 14 películas e unha gran experiencia vital. En Hollywood estivo apenas 3 anos, pero foron produtivos. 3 películas e un marido, ademais de amizades con astros da pantalla que lle aprenderon a buscar a luz nun plato e a respectar o equipo técnico. Entre medias, un breve retorno a España para rodar, como un favor ao seu director, unha película de baixo presuposto na que ninguén creía. El último cuplé. Chiquillo, vente conmigo. O resto é historia. Éxito inesperado e volta definitiva ao seu país, onde adquire categoría de diva. E iso foi durante toda a súa longuísima carreira no mundo do espectáculo, no máis amplo sentido do termo. Unha luminaria como as que non quedan. Sara, Saritísima, como a bautizou o escritor Terenci Moix, é irrepetible. Sempre a lembraremos tendida na cheslón, cunha mirada lánguida pero sensual. Tendida en la cheslón.